Quen fai a guerra? Quen está matando miles de persoas en Irán agora? Tamén é a Coca-Cola? Son os cartos de Son Occidente. as pastas gallo? Non, Son os os cartos de quen? Ese Estado que ti defendes é ese o que está matando a xente. E sí, os cartos están moi ben, pero o problema é que están mal repartidos. É que o 10% da riqueza do mundo está concentrado en moi pouca xente. E pola contra, os máis ricos concentran a maioría da riqueza, mentres os demais pois estamos aquí pelexando, non? Sí, pero o problema é se cambiando. Eso, bueno, non é por aquí facerme eruditos, explicou Stuart Mill estas cosas. Ese é o error máis grande da historia da economía, o que estás dicindo ti agora. Entón, ti falas do anarcocapitalismo, que é o que ti sostés, e o anarcocapitalismo vai en contra de todo o público, da regulación que fai o Estado para que nós teñamos servizos públicos como a sanidade, como a educación, como os servizos de asistencia social, e todo eso, se non hai o público, non se sostén. Polo tanto, o anarcosindicalismo vai en contra das vosas pensións, vai en contra de que os nenos vayan ás guarderías. Bastos, contesta. E se abolimos as regulacións, sería a selva. Entón non habería nin pensións, nin servizos sociais. Perdón. Os monos, entre eles, non fan contratos de futuros, por exemplo. Como? Os monos, entre eles, non fan contratos de futuros, nin invirten en ETFs, pero nós hoxe temos contratos. nin teñen empresas. A selva, precisamente, é outra cousa. A selva é o Estado, máis ben... O anarcocapitalismo é unha teoría que defende a abolición da regulación nos estados, é dicir, que todo se rixa pola propiedade privada e pola libre iniciativa privada, é dicir, adeus ao público, adeus ás pensións, adeus á sanidade pública, adeus ás infraestructuras públicas, ás carreteiras, ás farolas que temos pola rúa, adeus a todo eso, porque sen regulación non hai Estado, sen Estado non hai todo. E adiós a guerra. Adiós a guerra tamén, porque as guerras quen os fai? Quen fai a guerra? Quen está matando miles de persoas en Irán agora? Tamén é a Coca-Cola? Son os cartos de Occidente. Son as pastas gallo? Non, os cartos de quen? Ese Estado que ti defendes é ese o que está matando a xente. O Estado genocida de Israel, por exemplo. Estamos falando de cartos e de felicidade. Ainda non teño a contestación. Non ten nada que ver con iso. Unha cousa. Vosa mentalidade é moito máis capitalista que de moita outra xente. Ainda que te parece que non. Ahora, a ver, justifica iso, por favor. Cando eu explico... Non te explico porque o capitalismo basicamente é privarse do consumo. Facenda e os bancos. Que facemos con eles? Facenda eu os quero moito. Eu tamén. Cando están lonxe, Eu os quero moito, mira que tanto os quero que eu melloraría esa xornada laboral, por exemplo, reduciría a xornada e daríalle moitos meses de vacacións. Pero Facenda quítache os cartos, non te permite que aforres. Por eso digo, daríalles moitas vacacións. Claro, para que non aforres. Para que non, eu tanto os quero que si, e xornada laboral dunha hora al día ou al mediodía. Capitana, aquí teño... Como non falo mal deles. Perdón, O Estatuto dos Traballadores di que hai un salario mínimo interprofesional e despois os convenios laborais dos sectores e das profesións establecen un salario superior que a maioría das empresas neste país non cumplen. Por iso que hai que ir a denunciar. E logo temos las trillizas que a man levantada. Ese convenio puxera 1 millón de euros al mes tamén se podía facer? Se ese convenio, esas leis intersectoriais, esos convenios puxeran que hai que cobrar 50.000 euros al día, tamén mal día. Pero non estamos falando de eso, estamos falando de que hai unha lei que non se cumple e o que hai que facer os empresarios, o que teñen que facer é cumplir a lei, porque non o fan. Eu traballei moitas veces, agora son emprendedora, pero cando era asalariada, tiven que denunciar a 6 empresas por incumplimento de convenio. Eso é o que deberíamos facer todos. Si, o problema é, se o convenio que te fan... Non me extraña que se metera de autónoma, non a quería de ningún lado. Non te escoito, perdón, Pablo, dime. Non te quería de ningún lado, claro, despois de 6 denuncias e tal... Claro, sabes que pasa? Que os que son explotadores, non me queren. Os que son explotadores non me queren porque eu non me deixo explotar. Pero os que non son explotadores, porque hai que dicilo todo. Os empresarios que se deixan de vida no seu traballo son explotadores para ti. Todos son explotadores. Eu quero saber a opinión de unha cousa. Manuel, 6 empresas, non lle vale ninguna. A diferencia que hai entre traballar duro e explotar. Es que explotar é un concepto que para mí non existe. Quer dicir, non son dúas formas de chamar... Perdón, é un concepto que vende... Pero onde traballas ti?
Como? Na universidade Na universidade, pública, sí. non? E ti que vas en contra do público, Sí. do sistema público, e vives dun salario público dunha universidade E pública. ti estás en contra de traballache na privada, non? Eu estou en contra de que? Eu non Estabas en- estou en contra do estabas privado. en contra Eu o da que estou en explotación. contra é de que se explote os traballadores. E quería Sí. decir antes Pero tú- que igual sí. que hai Vamos xente a que ver, explota os pero tú es que- traballadores, déixame terminar, igual que hai xente que explota os traballadores, hai empleadores que non os explotan. Bueno, pero entón, defendamos aos que non os explotan e denunciemos Pero aos es que, a ver, non é... Vale. Vale, a ver, imos a poñer un pouco de sentido común. Si non me deixes explicarlle... Deixamos que Bastos conteste, vale? Deixamos que Bastos conteste. E despois lembro que este programa do Como Ser Feliz iba sobre os cartos, vale? Claro, Acordámonos que cartos, empezamos vale? Espera, deixamos contestar a Bastos, por favor. Da teoría do valor do traballo, porque eu non sosteño a teoría do valor do traballo. Como? Que eu non sosteño a teoría do valor do traballo. Se non hai teoría do valor do traballo, se o teu salario non depende do valor ou un ben non depende do traballo que leva dentro, non podemos dicir que unha persona está explotada ou non. Por qué? Porque pode dicir que estás explotada. Non leiches moitos convenios, A ver, me explico. Non leiches moitos Vamos a convenios. ver un momento. Ti te queixabas de que te explotaban, vale? Quen pagaba máis por ti? Con quen te fuche a traballar ti? Co que te explotaba menos. A mí me contrataban porque xeneraba unha plusvalía. No. Se non xenerase unha plusvalía, non me Pero vamos a ver, contrataban. Así filliña. que non vayan chorando Si generas unha logo, plusvalía, o empresario non pararía nunca de contratar. Hai non te moita das xente conta. coas mans levantadas. Claro, Imos dar entonces, voz, claro, imos dar Adrián, voz ao mira, Adrián, público. teño... A Trillizan... O noso compañeiro está chegando o micro por ali. ¿Qué? Con todos os meus respetos, está diciendo una tontería. Vamos a ver. Ay, Dios Una mío. empresa que me colle, Follow Einstein. que me paga por 8 horas. Sí. Traballo 15, ¿eso no es explotación? ¿O dice usted desde una silla? El que está de camarero currando 15 horas está explotado. Estamos ¿Cómo no? falando sobre os cartos e a felicidade. Imos a centrarnos un pouco, Claro, vale? claro. Porque este é o programa do traballo e imos deixar Pero para a outro día, se vos felicidade é parece. algo compatible. Vale, vamos a felicidade e Traballo, aos cartos, teño vale? Un salario Está decente Pero e teño Ay, opción de Jesús ser María. feliz. Si me explotan é imposible ser feliz. Vale. Quedou claro a opinión, pero vamos a centrarnos. Es maldita teoría do valor traballo, maldita teoría do valor objetivo, maldita teoría do precio xusto. Tranquila. Porque todo mete estas cousas todas as carrochas na cabeza da xente. Aquí a pregunta... Pero- Vamos a ver, cuál é o valor do seu traballo? Se o seu traballo vale 1.000, dice a lei dice 8, vale, pero usted por 8 horas non vale 1.000. Simplemente traballar a 15 que é o que valen 1.000 euros. Pero estamos a falar Los de consumidores. Diñeiro. Cuando Es que usted... non me fan caso. Imos ver. Pero vamos a ver, Estou desempeñando un traballo. Hai un convenio, llámele como quera, o chego a un acordo con usted. Sí. Eu vou traballar para usted por 1.000 euros 8 horas. Sí. Vale. Sí. E usted le está poñendo o precio a meu traballo. Sí. Si despois, cando eu teño firmado, usted me hace trabajar 17 horas e cobra 1.000, el trato yo no era ese. No, porque O que pasa sempre. A ver, ¿Qué? ese convenio... rematamos, ese con convenio esto. que Vamos a digo escoitar a usted, Bastos agora. ben dado legalmente, ben dado por unha señora en Madrid que pon condicións de Madrid e as pon aquí e dice, usted ten que cobrar 1.000 euros, pero non é que valga 1.000 euros, sí que o pon en Madrid. Ai, sí, pero vamos a ver, un Que por fai un, Bastos primeiro, un por por favor? un. Se non me quedo eu como... No, que non sei, isto hai no que parar, porque estás levo cambiando de aquí, tema. levo aquí